Chámome Roi e vou a contar cal é a miña comida favorita, chamada ovos con arroz e salsa de tomate. Empezaremos polo arroz. Primer paso, coller unha tarteira mediana e botarlle auga pola mitad e encher a tarteira de arroz. Segundo paso, encender o fogo da sartén, botarlle aceite e engadir os ovos, deixalos fritir. Último paso, emplatalos e verter un pouquiño de salsa de tomate no plato. Adeus, se queredes probar o plato xa sabedes. Espero que vos gustara. Besos.